este o primeiro grande convenio que imos firmar e que se corresponde cos nosos principios, cos valores que defendemos en torno o que é a seguridade viaria, a mobilidade, a recuperación duns concellos que teñan unha trama urbana que poida ser disfrutada polas persoas. Falando coa Diputación, se fixo un estudio de alternativas de que se podía facer con esta confluencia destas dúas estradas, da estrada provincial e da estrada autonómica, e se determinou que a mellor solución, a solución máis axeitada, que fose unha solución para o tráfico que vai de Baixo Miño, Valmiñor, ou de, é dicir, tráfico intermunicipal, e tamén para o que é a mobilidade cotiá interna do Concello de Tomiño, era a prolongación da estrada provincial a modo de variante no núcleo do Seixo, e que fose unindo un pouco eses camiños municipais e esa estrada autonómica e esa estrada provincial, podendo que o Concello de Tomiño se continuase a desenvolver como un espacio, un núcleo urbano para as persoas, e así mesmo non interrumpira a necesidade de movimento de vehículos que hai neste territorio. O obxectivo é mellorar a seguridade viaria, favorecer a mobilidade pensando nas persoas e, polo tanto, en consecuencia, mellorar a calidade de vida pois dos veciños de Tomiño. Executarase, polo tanto, unha estrada que vai de norte a sur dende a capitalidade de Tomiño, evitando pasar polo centro, polo tanto, unha actuación que conta non coas perspectivas e planificación que ten a Xunta de Galicia, que é eliminar tráficos de longo percorrido polo centro e mellorar as conexións para equipamentos públicos. Quero agradecer pois tanto a conselleira como a presidenta que tiveran esa capacidade de ver ao lonxe e de apoiar proxectos que son estratéxicos para o concello e para a comarca, como vai ser esta nova avenida coa que comenzamos a plasmar en realidades un soño de hai moitos años dos veciños e veciñas de Tomiño. O século XXI ten que ser o século donde a xente recupere o espacio para vivir, donde as persoas poidan vivir con todas as garantías e con toda a seguridade.